Ola, moi bo día a todas e a todos. Despois da xornada fantástica de onte, todo o mundo en xeral e en Compostela en particular, onde nos reivindicamos as mulleres da nosa cidade dunha forma ordenada, coordinada e perfecta. Pois hoxe estamos aquí, xa vos lo anunciei a semana pasada, con Cruz da Fonte, que é a responsable de reencontros nas parroquias, que é o programa que imos presentar hoxe, e con María Pose, que é a coordinadora dos centros socioculturais do rural, para presentar unha vez máis este programa tan fermoso. Creo que esta sería a terceira edición ou a cuarta, Cruz. Sí, a terceira a cuarta edición de reencontro nas parroquias. Como di o vídeo que despois imos presentar, que é unha especie de convocatoria a esta programación que empeza agora neste 9 de marzo, neste mes de marzo, e que vai durar ata xuño en 6 parroquias do noso rural. Pois como di, unha das protagonistas dese magnífico documento, quedarse na casa non é unha opción, hai que activarse, temos que activarnos todas, non? Pois como decía, unha vez máis a Concellería de Igualdade pois pon en marcha unha nova edición dos obradoiros para rachar con algúns aspectos das opresións de xénero das mulleres que viven no rural, como son a ausencia de tempo propio, a asunción dos labores do cuidado, que neste último ano pois foron moi intensos, as sobrecargas producidas por todo iso de traballo, as violencias que tamén existen. As actividades desenvoltas ata agora serviron para reflexionar de forma colectiva sobre estas situacións e para tomar conciencia de que se trata de realidades que non son parte da orde natural das cousas, senón impostas por un sistema socialmente construído que pode e debe ser cambiado. Como cambiamos? Pois analizando como os límites sociais restrinxen as nosas capacidades para definir como queremos vivir e para chegar a gozar da vida como desexamos, en liberdade. A idea que queremos transmitir é a de recuperar a esperanza, o optimismo e as ganas de vivir polas consecuencias que tivo a pandemia na vida das mulleres do rural, que se viron convivindo moitas veces en soedades e sen esa falta de apoio de redes, non? Que neste caso son tamén os centros socioculturais, os centros cívicos do noso rural, que sempre serviron de moitísimo apoio. Cruz e María van falar a continuación en que vai a consistir o programa, cales son eses obxectivos que perseguimos no desenvolvemento do mesmo, e todas as actuacións programadas durante estes 3 meses, non? De esta primavera, realmente a primavera do ano 21, a través de 6 liñas de obradoiros moi interesantes. Os centros escollidos son Lavacolla, Figueiras, Laraño, Marantes, Busto e Arins, e remataremos esta presentación con ese vídeo promocional maravilloso deste reencontro nas parroquias a través das testemunhas de Pilar de Figueiras, de Asunción de Marantes e de María de Lavacolla. Elas din e rematan: hai que estar vitales, que podemos, temos forza, somos guerreiras. Ala, venga, a risoterapia, pasémolo ben todo o mundo, vide todas. Venga, activarse de verdade, todas con forza, que a vida é fermosa. Conduce a túa vida. Venga, con esa última frase remata este maravilloso documento feliz, cheo de esperanza, de alegría e de ganas de vivir, non? Que é do que se trata. Recuperarnos para ser libres e iguais, que é o que que onte reivindicamos en Compostela por todas partes, a través das redes, nas rúas, nas prazas,
forma ordenada, comprometida e responsable, como somos sempre as mulleres, comprometidas e responsables. E lle paso a palabra a quen queira falar. Pois, bueno, eu creo que me toca falar do que a pandemia significou para estas mulleres e de que eu xa sabía, pero que os centros socioculturais son unha referencia e unha absoluta necesidade no rural deste municipio, e que cando pechamos se quedaron aínda máis soas do que estaban e que están aguantando para volver. Jova! Que este programa axudou a tecer unhas redes que as chean de vitalidade e de alegría e que non podemos parar. Por eso sabíamos que tiñamos que pechar para salvar as súas vidas e que sería perigoso manter os centros abertos e aparte así o estableceron as autoridades, pero tamén sabemos que máis necesario que nunca é volver e que estas mulleres non teñen outros espazos onde sociabilizar, que están máis soas que antes e que a súa vitalidade, a súa alegría e a súa enerxía necesita dun espazo para compartir. E ese espazo son os centros socioculturais e penso que sempre van a ser. Entón, bueno, imos a levar a cabo unha serie de actividades vitais, alegres e para favorecer que este ano de enclaustramento e de sufrimento psicolóxico atope unha saída rápida e que volvan a poder estar con outras persoas, sempre respetando as medidas de seguridade. Formaremos os grupos tendo en conta as restriccións e priorizaremos, e isto por eso comezamos na primavera, priorizaremos sempre os espazos exteriores. Entón, deste xeito, penso que as que queiran vir e as que decidan quedar na casa esperarémolas máis adiante, bueno, o disfrutarán moito. E tamén teño que decir que estivemos con elas a semana pasada e empezan a vacunarse e que a vacina é un rayo de esperanza e que esperamos sair desto xuntas e que sean máis fortes que antes. E creo que nada máis. Pois nada, un pouco máis que decir, simplemente explicar así un pouco en que vai consistir este programa. Basicamente, nesta anualidade está centrado no autocoidado, pois a través da creación de redes de apoio e de distintos obradoiros. Imos empezar a activarnos físicamente a través de antainas que desenvolvemos nas parroquias. Serán percorridos de aproximadamente 6 km, dunha hora e media de duración máis ou menos, circulares e de dificultade baixa. Servirán un pouco eso para ir activándonos e coñecer tamén a contorna que temos. Despois faremos en varias parroquias tamén obradoiros de autocoidado, de risoterapia, que sempre son os máis demandados. Se a situación a permite, a idea é poder pechar o programa nun encontro, que o ano pasado tivemos que paralizar pola pandemia, atoparnos en Figueiras de novo para compartir experiencias e ao mesmo tempo, como o feito de que estamos nun momento histórico, pois estes momentos históricos hai nos que documentar. Entón, os obradoiros que faremos, as conversas que teremos, o que compartamos, pois documentarémolo con audiovisual que nos queda aí pois para dentro mellor duns anos recordar este momento que vivimos e como saímos del con fortaleza e con alegría, que é do que se trata. E como anunciou xa Mercedes e tamén María, máis que esteo falando do programa, creo que escoitalas a elas, que son as protagonistas e as anfitrionas das parroquias, motivando a todas as veciñas do rural de Compostela a que empecen a notarse as actividades, que en breve pois difundirase polas redes a programación, os horarios, e nada, darlle a palabra a elas, que son as protagonistas.
mulleres do rural de outras parroquias. Aquí o que falta é inxenio, que vos motivedes e que non perdade o humor. E se hai que disfrazarse de parvos, disfrazámonos de parvos. La máis guapa de España, porque para traballar chega no seu día. Saquei o que había no Fallao, olé. E logo, se teño frío, pois bueno, vale, para aquí ou para aquí. A que me quedou ben os rulos na cabeza. E non me quededes na casa que na casa non se fai nada. Veña, animadevos. Ai, Dios mío, cae un ano que non veño a este sitio, Dios mío, que ahora nada, a ver se volvemos pronto. Ai, xa se vive aquí, xa respiro. Tú, a nai a mala miña, van xuntar de romería. E co ben que o pasaba eu aquí, Dios mío, xogando as cartas, facendo gimnasia. Ai, que aburridiña facela sola, que éramos 10 ou 12 a hora, ves unha sola aquí de espantallo, pero bueno, menos mal que agora ímonos preparar, malo se dá, hai que ter paciencia. Miña nai a mala túa, van xuntar de romería, tirurí, tirurí. A ver, as veciñas todas que veñan que nos temos que xuntar, porque isto é unha pobreza, hai que xuntarse e facer, aunque sea na carballeira, unha nun lado e outra no outro, e andar a rie por aí, e logo. Ah, que bonito atardecer, que quedanos pouco que vivir, temos que aproveitar todos os segundos, e non temos que desperdiciar nada, pero nada de nada. E con forza. Acordádevos que o de quedarse na casa non é unha opción, De verdad que hai que moverse, hai que estar vitales, que podemos, temos forza, somos guerreras. Ola, venga, a risoterapia para todos, pasémolo ben todo o mundo, vide todas. Veña, activarse de verdad, venga, todas con forza, activarse. Venga, que viva la vida, que la vida es hermosa. A ver se veñen as compañeiras. Conduza a túa vida, venga. E logo. Pois aí están Pilar Asunción e María, non? Animando a todo o mundo, a todas as mulleres do rural a participar pois, nestas propostas que hoxe presentamos. É certo que esa rede é imprescindible dentro de todo o concello, non únicamente no rural, son os lugares de encontro e de relación máis importantes a todos os niveis cultural, social e políticamente falando tamén, que temos unha ferramenta extraordinaria para poder facer ciudadanía, e este proxecto voso, noso, que xa está totalmente consolidado, axudou a tecer esa rede no ámbito rural, que é especial, que ten outras connotacións, pero de unha riqueza infinita, non? Como estamos vendo, e que temos que aproveitar para axudar a ser máis felices, non? A vivir a vida, como din as protagonistas do vídeo. Por lo tanto, eso, aquí está, e nada, colgaremos na web do Concello e nas redes toda esta programación para eso, para animar a
as habitantes, as mulleres do rural a disfrutar con todas estas estas actuacións programadas para esta primavera, que vai a ser a primavera do reencontro realmente, non? Eu creo que o que decía María, as vacinas xeneran moita seguridade, confianza, que ao final é o que imos tratar de recuperar todos, non? Esa confianza e esa alegría que todos necesitamos, non? Tamén decía outra das protagonistas, isto é unha pobreza, pois sí, xa toca que acabe esta pobreza e este rayo de sol que os reencontros nas parroquias pois van a dar moita luz, a luz que se merece, non? E que nos merecemos todos. Non sei se hai algunha pregunta. De canto máis ou menos van a ser os obradoiros? De canta xente? Agora mesmo todas as actividades por o último DOGA están marcadas de 4 máis un monitor. Agora mesmo todas as actividades, segundo o último DOGA, son de 4 e máis un monitora. Cando vai ser a primeira? Tens un día concreto xa? No, estámoslo preparando porque como non estábamos seguras hasta o xoves pasado de que puderamos empezar, pero sí que sabemos que vamos a empezar coas andainas, porque é exterior e é máis seguro. De todas maneiras, esta semana ou a que ven poderán xa Sí, rodarse, non? sí. Sí, como vedes, os entornos nos que están os centros socioculturais son entornos maravillosos que permiten facer as actividades no espazo público que o que permite garantizar máis seguridade, non? O tempo espero que nos acompañe. Ben, a primavera. Efectivamente. E senón, pois se farán dentro guardando, por suposto, todos os protocolos sanitarios en vigor neste momento. Ademais, aínda que os gardamos nós porque os temos que gardar e porque así, elas son moi cuidadosas, especialmente cuidadosas porque están nunha idade, a maioría son nunha idade de risco e porque tamén queren cuidar das súas familias, as que viven coas familias e as que viven solas porque non queren enfermar, queren seguir sendo autónomas e entonces coidanse especialmente. Pois se non hai ninguna pregunta máis, moitísimas gracias a todas e vémonos pronto.